Por que teño un guante posto, whatever. Ola, chuses, chegou a miña atención que existe unha nova rede social que se chama TikTok, que basicamente son rapaces de 14 anos facendo así bailes así. Pois, ben, descargaine así, e está bastante ben, a mí gústame. Bueno, os outros bailes non é a miña categoría preferida de TikToks, pero non está mal, así. E tamén me percatei que, como no resto de redes sociales e así, a xente gallegueira, pois como que está intentando como crear así unha comunidade así de contido gallego en TikTok. Bueno, non sei como expresalo, pero algún paréceme bastante... Bon, vamos a mirar dentro un pouco, vale? Estiven así, mirando así por os hashtags gallego, TikTok gallego e así, a ver. Tamén lle preguntei por redes sociales así a xente que me sigue que moitas gracias, que me recomendaxedes moitas cousas mo preciosas, mo maravillosas. Con todo isto dito, quero aclarar que non conozo persoalmente a ningún destes tiktokers, ninguna destas tiktokers, así que os meus xuizos son única e exclusivamente sobre estas pezas concretas, non sobre estas persoas, nin estou buscando así un escarnio público hacia estas persoas, vale? Vamos a empezar a reaccionar así, a ver que movidas temos aquí preparadas. En gallego decimos vai rañar a cona contra un toxo, que significa non me incomodes. And I think that's beautiful. Literal, nunca na vida dixo ninguén iso. Esta pava non fala gallego, obviamente, pero bueno, a ver. Isto é o que me recomendou o hashtag galego en TikTok. En gallego non decimos hola, que tal? Cando nos llaman al teléfono decimos que carallo queres? And I think that's beautiful. Literal, ningunha persoa gallega ou non lle contestaría eso a ningún descoñecido por teléfono, pava. Ou seja, por ser gallego non és un puto baturro maleducado sin dous dedos de frente. Ou seja, para empezar, vamos, eso beautiful será na túa casa, mija, porque no resto do mundo non. En gallego non decimos luciérnaga, decimos lucecu, que significa algo así como culo luminoso. And I think that it's not especially beautiful, but... Lucecu, non le parece bonito Lucecu? Pava, chámase palabras por composición, hainos en todas as linguas. Parece bonito limpa parabrisas? A mí non me parece bonito limpa parabrisas, é unha palabra igual, non dá risa nin nada, o sea, tampouco. En gallego non decimos renacuajo, decimos cágado, que non é moi beautiful, pero te entra la risa tonta e iso é bonito. Te entra la risa tonta por decir cagado, por cagar e así. Eso esa tonta dicindo cacatúa. Entra che risa dicindo cactus. Non che entra risa dicindo cactus, no. Porque che entra risa dicindo cagado. Porque é así unha palabra gallegueira, entón te mota risa porque di algo de cagar, caga, que risa. En gallego non decimos discrepo, dicimos o carallo, que significa algo así como el pene. And I think that... Literal, non ten nada que ver discrepar con decir o carallo. Pava, ti... en italiano dice cazzo, sería así como unha boa analoxía, que significa tamén literalmente pirola ou pene. Bueno, para desmontar así o chauvinismo este de las palabras galleguitas, como se dice en gallego tal, no, esas fórmulas de decir, de facer símiles sexuais para decir cousas así malsoantes e tal, faxen todo, se non en todas, en casi todas as linguas que existen e haberá por existir, non é nada propiamente del gallego ni nada así. It's beautiful y además se puede utilizar con múltiples significados. En gallego non decimos hijo de puta, decimos cajo na cona que te botou. Literal, ninguén di cajo na cona que te botou para como sinónimo de fillo da puta, todo o mundo di fillo da puta tamén, ainda que, sendo así honesto e así, é misóxino e así, pero está bastante ben integrado na linguaxe así coloquial, normal, pero que hai, ninguén di esa cousa. Xente que puxo estes tweets de mierda falando claro, ninguna fala gallego, obviamente. En gallego non decimos romper, decimos escarallar, que aplicado a unha frase sería como xa escarallaches o televisor. And I think that is moi riqui. Escarallar é un verbo como outra calquera, non é riquiño nin é nada, é un verbo como outra calquera, da igual como che soe, da igual as connotacións gallegueiras e utópicas que che poidas dar, é un verbo como outro calquera, non ten nada de gracioso nin de risa. And I think that's for real. Jutá motos, moi bonito, gracias TikTok por existir, é así. Existen tres tipos de galegos. O primeiro, o que fala galego todo o día, en todas partes, en todos os ámbitos. Está ben? Aceptable. De typical galleguer. Claro, é o noso idioma, a nosa lingua. En segundo lugar, o que fala galego, pero tamén o mezcla co castelán. Tamén, moi fácil.
pode falar na casa. Un pouco cajastrapito y un poco diglósico siempre se fue, claro que sí. Hablas gallego con la abuela, pero después, si vas al ayuntamiento, hablas español, claro. Galego ou na casa castelán. Depende, e no colegio, onde sexa. E por último, están os que non falan galego Depende. nunca. Tamén, poden dominalo, poden sabelo, pero Poden dominalo, poden sabelo, pero twist non fan ninguna das dúas cousas. non queren ou non precisan falalo. Tamén, moi Non aceptable. precisan falalo. Todos somos galegos. Mira, teño visto máis TikToks deste rapaz e non ten mala fe, así, e tampouco non é tan chungo. Pero só quero comentar sobre este TikTok, este vídeo de Miguel, un pouco para reflexionar sobre o tema lingüístico e estas cousas, que xa me dirás ti, reflexionar sobre as cousas gallegueiros, again, outra vez, pero é que a xente non se cansa de repetir o mismo over and over again. Frases en español versionadas al gallego. In Galicia we don't say chao or adiós. We say marcho que teño que marchar. And I think it's beautiful. Quen di eso? Alguén di eso? Alguén di eso, de verdad? Alguén di eso? Nunca na puta vida ninguén dixo iso, a non ser que fora para ser a puta coña. Pava. Fun fact. Unha vez veu unha amiga dunha amiga miña de Algeciras, en plan, estuvo aquí uns días, e así, hola Nieves, e un día, en plan, despedime dela e máis da miña amiga tal, e dixenlle, ué, chao, non sei que, tal, e di, pava, ai, que finos, tal, non sei que, en plan, dixera chao, e dixo, pero fino, por que? Ti como dis tal, que dis tal? E dime, a mamarla. Pues bueno, un pouco así neste ton, así, pero bueno, para demostrar así que ser vulgar e soez non é por falar gallegueiro, nin por ser gallegueiro, sino que é algo, pois, un ongoing theme, así, un tema recurrente en todas as culturas, así, non é por falar gallego, eres un puto maleducado e un puto mongolo, sexa. Perdona que le dé ahí el toque pluralista, que pollas que le jodan a los alemanes, a los noruegos cachondos. Si me están viendo, que aprendan gallego, coño. Que aprendan gallego, pero yo hago los TikToks en españolito, no vaya a ser, no vaya a ser. Los gallegos no te preguntamos dónde vives, nah. Vamos más allá, preguntamos por tu genética. Neno, ¿e ti de quen ves sendo? Nosotros no decimos, jopetas Juan, es que siempre haces lo mismo. Los gallegos decimos, normal, la cabra sempre tira po monte. Non ten nada que ver literal, pero ti ao teu, pava, ti ao teu. Tampoco gastamos saliva con frases tan largas como, ay tía, no te preocupes, seguro que sale todo súper bien. Malo será. Y tampoco te preguntamos directamente si quieres follar. No somos tan vastos. Bueno, tenemos el récord Guinness de la mejor frase del mundo para ligar. Oes, moza. ¿Jastas pista? Like para parte 2. Jastas pista y larga a pava. Jastas pista y larga a pava. Pava, para decir si que es pa foder, dice que es pa foder. E xa está. O sea, que jastas pista de que? Pero que parvada é esa, Dios mío? É que para ser a puta paletada gallega, polo menos faina ben. Que jasta pista de que? Que es pa foder de toda a vida. Español versus gallego, parte 2. En Galicia no decimos. Ainda facía falta máis, non quedou a justo con un, que bueno. Por certo, shout out to Uxía Blanco barra baixa humor, que se tens que poñer nas túas redes sociais barra baixa humor, spoiler alert, non vai ser gracioso. ¡Lo conseguí a la primera! Nosotros decimos chegar e encher. Si te tropiezas y te caes, no te vamos a preguntar, oh Dios, ¿estás bien? Lo más probable es que cuando ya estés en el suelo el gallego te diga, vas a caer. Cuando hay... Vas que ir, tú, ay, qué risa, vas que ir, alguien te hace una proposición súper loca. No, lo siento, no voy a hacer eso. Baiche boa, vilaboa. Cuando alguien... Literal, que nunca na vida se usa nese contexto. Pava, eu non sei de verdad, eu non sei, actúa un pouco raro en un lugar público, es que es muy extrovertido. ¿O qué? A ese? A ese sempre lle dan arroutadas. Que ten que ver que che dean arroutadas, que seas arroutado con ser extrovertido? Que ten que ver? Mira, vou che dicir que ten que ver absolutamente nada. Ser arroutado... É que hasta me dá vergonza ter que explicar que é ser arroutado. Pedirle amablemente a alguien que deje de tocar eso. Javi, cariño, por favor, para. ¡Xorxo!
Deixa de fozar. Mira, en español se dice hurgar también, se dice hurgar. No pasa nada también por usar el término español, ya que estás hablando español. Vamos ao seguinte. Ola, meus berberechos. Hoxe veño a lanzar unha mensaxe de agradecemento a toda a comunidade galega de TikTok. Gracias por dar a coñecer a nosa cultura e a nosa lingua. A nosa comunidade pode presumir de ser moi unida e de ser unha das máis sans de todo TikTok. Que a toxicidade é algo que abunda nas redes sociais. Pero iso tamén... Unida. Eu non estou unido. Apuntar que polo menos a toda agora bastante tóxica sí que é. Eu creo que as inmediacións de Chernóbil son agora mismo menos tóxicas que o TikTok en gallego, O sea, isto creo que está científicamente comprobado, case. Esperade que me chamo. Sí, ojades, que faja a próxima campaña publicitaria. Non hai problema. Aí están os referentes, aí está o nivel, facer o anuncio de Jadis. Claro, é que creo que sí é importante falar do impacto, o sea, sin coña ningunha, do impacto real de Jadis no imaginario na cultura gallega, porque foi moi puto brusco. E bueno, se foi para ben ou para mal, está suxeito a criterios persoais. Pero, visto isto, comen below, a ver que vos parece. Whatever. ¿Qué dices? Es que no hablo facha. Yo hablo dos idiomas, el castellano y el gallego, y ambos idiomas en Galicia son oficiales. Y aún así, que el gallego sea un idioma cooficial, no le quita ningún prestigio. Ahora bien, te voy a dar un par de notitas que te debieron dar en el cole. El gallego es un idioma mucho más antiguo que el castellano. Los dos son lenguas romances. A ver, este vídeo foi bastante así viral-ish. Que lle vin así a compartir así a bastante xente así, en plan, español falante gallega e así. Que como en plan, porque el gallego no sé qué, no sé cuánto. O sea, el gallego es mucho más viejo que el español. O sea, eso... O sea, non sei que ten a ver ca defensa dun idioma así, ou antigo ou non antigo que sexa, antigo que queres, aparte do criterio filolóxico para determinar se unha lingua é máis antigua que a outra, pois é bastante collido por pisos, así, en plan, vale, moi ben, é máis antigua e que non está demostrado, non se pode demostrar fiablemente, pero bueno. Que provienen del latín y luego el gallego se constituyó junto con el portugués siendo la misma lengua llamada galaico-portugués y luego se separó. Posteriormente apareció el castellano. Yo no sé si decís estas cosas por amor a... No sabía yo esos datos, No sabía yo esos datos y tienen mucha relevancia para defender el gallego hoy en día. Francisco Franco y a su opresión lingüística, o porque de verdad los recortes de la derecha han hecho mucha mella en educación y no tenéis estos conocimientos básicos de las lenguas de vuestro país. Pero a mí me hace gracia cuando decís, es que yo amo España. Amas la España que tú quieres. Bueno, isto sí que é un pouco verdade, sí, porque o sistema educativo, en plan, cal é o currículum dentro da educación gallega sobre a cultura vasca, a cultura catalana, ou a cultura valenciana, a cultura mallorquina? O sea, absolutamente nada. O sea, se o sabes, sábelo por conta propia, porque polo que che dá no colexio, o sea, bueno, polo menos aquí, porque como temos outro idioma cooficial, sí que che din, en plan, teño conocido xente andaluza que teñen dito literal no colexio que el gallego é así que eran dialectos, que bueno, o sea, eso vendo desde a perspectiva dunha persoa, en plan, máis ou menos así ao xeito, obviamente o que se considera un dialecto ou unha lingua pouco ten que ver cas súas diferencias lingüísticas ou morfolóxicas ou o que sexa, ten a ver con posicionamentos políticos, o sea, ten que ver con o que é unha lingua ou un dialecto, ten que ver solo por motivos políticos, o sea, eso é así. Isto, hold on, agarradevos ás vosas pantallas, porque isto ten... Vamos a ver, tengo que hacer un llamamiento a toda esa gente que cuando nos imita a los gallegos piensa que todos hablamos así. Bueno, claro, yo pasaba por aquí y te vi y dije, bueno, pues venga, voy a saludarlo. No, señores, vamos a ver, no todos los gallegos hablamos así. Claro, porque obviamente yo no hablo así. Porque yo aprendí a emular perfectamente cómo hablan el español en la televisión y más en Madrid. No así con esa fonología gallega de mierda. Porque ¿sabes qué pasa? La gente de Galicia, como habla gallego, tiene fonología gallega. Como la gente que habla alemán, tiene fonología alemana. Y entonces, cuando hablan otro idioma, se le nota la fonología de ese idioma.
Y entonces, por eso los gallegos hablan así, porque la fonología gallega es distinta a la española. Pero claro, ese acento galleguiño es de puto paleto. Y yo, como aprendí a hablar bien español, como hablan en Madrid y en la televisión, yo no hablo así, yo no soy como esos gallegos que hablan así. ¿Tú entendiste? Sí, lo acabo de ver en la televisión y no hago más que verlo por aquí por TikTok cuando nos imitan. No hablamos todos así. Por favor. Yo no hablo así, Hostia, ya, carallo, idea puta merda. Hostia, ya, carallo. Dicen que TikTok está lleno de gallegos. ¿Me ayudáis a comprobarlo? Si eres gallego y estás orgulloso de serlo, deja un like y un comentario de qué zona de Galicia eres. Este vídeo me funcionó muy bien en mi antigua cuenta y espero que en esta sea igual o mejor y nos juntemos muchos gallegos, porque ya sabéis que Me funcionou moi bien en mi antiga cuenta, o sexa, o like e a interacción así barata e así. lo bueno abunda. Viquiños, moitos viquiños. Iso sí, tivo que esperar ao final do vídeo para decir unha palabra en gallego. Somos muchos gallegos, pero eso de hablar en gallego, unha movida. Atendede aí, por favor. Atendede aí, por favor. He hecho un bocadillo después de trabajar. He hecho que toca. Cago en Dios! Un bocadillo. Que non fala así? A ti non falas así. Un bocadillo inventados en Galicia, non sabe todo o mundo. Solo comen bocadillo gallegos. Ou que pensas? É comer un bocadillo nos todos e logo como non comer bocadillo. Bueno, este, o sea, é que o chiste xa se fai el puto solo, porque eu de verdade, eu non sei, Agora vamos con este. Me pareces de Creo que este TikTok que condensa a perfección toda a vibe do TikTok en gallego, é así. Como que es Galicia? Mira, non pareces de Galicia, claro, non parece de Galicia porque leva un vestido e unha camiseta do Zara e vai vestida como unha persoa, é así. Parece de Galicia cando se pone un mandil e lleva un puto sacho. Pava, hai sachos en todo o puto mundo literal. Se non hai sachos, hai ferramentas aproximadas en función para facer o mismo tipo de labores no puta leira. O sacho non é endémnico gallego, ou seja, parade de facer o puto ridículo. Isto dá moita vergonha, Gracias, TikTok gallego. Estás me dando al vida. Gallegos exitosos. Ejemplo... Cepeda, Jesús Vázquez. A ver, bueno, obviamente o éxito non é unha medida así constante, é así unha comida bastante relativa. A ver, Cepeda, éxito, mira, por exemplo, en dar vergonza allea, pois sí, bastante así. Anímovos a que entredes algún día no Twitter de Cepeda para mirar as merdas que escribe, o sea, danche a puta vida. A ver, non todo o mundo vai ser un erudito, o rapaz fai o que ten que facer, gustalle a rapazes de 14 anos e venderlle discos e que fantaseen con eles sexualmente, e así. Pero, a ver... creo que habría un ejemplo más bonito, pero bueno, whatever. Tag del gallego, tienes 10 puntos. Baja un dedo si eres de algún equipo de fútbol gallego. Baja un dedo si alguna vez fuiste a Santiago. Baja un dedo si alguna vez fuiste a alguna orquesta como la París de Noya. Baja un dedo si a veces mezclas el gallego y el castellano. Baja un dedo si algún familiar habla en gallego. Baja un dedo si las playas gallegas son las más bonitas. Baja un dedo si siempre te quejas del agua fría. Baja un dedo si te gusta el caldiño. Baja un dedo si utilizaste la palabra méxome y baja un dedo si te quejas del tiempo. Méxome? Quen coño di méxome? En serio que a xente españolita así de cidade agora di méxome, así? Méxome, what the fuck, caldiño, dios mío, a xente que fala en español que di as palabras así acabando en iño, bueno, xa comentei antes o de iño e de carallo, pava, caldiño, what the fuck, pava, what the fuck. Como podedes ver, eu non cumplín el tag del gallego, que se vai facer? Hoxe é o día das letras galegas. É o noso día galegofalantes. Moitos dirán que o castelán é máis fino. Diránnos que o galego non ten saída ningunha, que non é un idioma, que é unha lingua pobre. Oín tantas veces que a miña lingua é tan bruta que nos fai catetos, de pobo, de aldea. E a min pareceme tan maravilloso ser de pobo e de aldea. Parece
Que nos fai catetos, verdad? Parvos e así. Unha lingua con tanta gracia, con palabras tan bonitas, como a nosa morriña, que nos fai tan nosos, que non nos calen. Se aínda somos galegos e galegas é pola nosa lingua, polo noso idioma, por falalo, por máis que non lo queiran quitar, ou nos queiran decir que queda pouco bonito. Nós sempre diremos que no noso pensar e no noso sentir non manda ninguén. Só se és galego. Claro, bueno, isto xa falei moitas veces así, pero é como en plan, é tan bonito ser de aldea tal e así, pava, a xente en cidades tamén fala gallego, e non pasa nada por ser de cidade e falar gallego. O sea, moi ben que está moi ben ser de aldea, sí, pero a xente nas cidades tamén fala gallego, e onde hai que reivindicar a identidade gallega é nas cidades, porque por autonomasia as cidades son España e as aldeas son gallego. Non pasa nada por ser de cidade de falar gallego. Na cidade tamén hai xente que fala gallego, non pasa nada. Tamén decir que a rapaza esta ten, obviamente, todo o TikTok en español, excepto para esto, para el Día de las Letras Gallegas, y cuando poner el tag de Gallaecia, si voy a la París de Noia a mear detrás de la orquesta, así, pero para el resto de cosas, pues la pongo sin... E por último, vou mirar un dos destes de, como se chama, os do Digo Choeu estes, así, que fan así como pequenas pezas así didácticas de como se din as cousas ben en gallego rag. A.k.a. en gallego con moitos españolismos e así, porque os españolismos sí que se aceptan en gallego normativo, pero as palabras en portugués son lusismos feos que non se poden utilizar en gallego. Véxase bochecha. Home, bueno, pois, a ver, tampouco non está horrible, non. Creo que xa foi bastante criticado e si, seguirá sendo criticado a sección esta, o formato este do Digo Choeu e así. Pero bueno, desde un punto didáctico, pois iso, que reforzar os erros, en plan, reforzar e seguir poñendo en plan como clickbait, que non se di así. O sea, faiche seguir reforzando o erro, o sea, didáctico por ninguna maneira do que queres facelo, o sea, para aprender unha lingua ou para aprender... Bueno, non sei se ten que ver, porque obviamente toda a xente que fai isto, en plan, estudou xornalismo, que é unha carreira así bastante prehistórica, totalmente inadaptada aos tempos en plan contemporáneos, entón como que fan así cousas un pouco raras. A xente acórdase, si non se dicía así, decíase de outro xeito, pero non me acordo como se dicía de outro xeito, porque todo o vídeo estaban dicindo mal hasta o final, que decían así como se decía ben. Mellor iso que nada, non? Disclaimer time, chun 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 chun. Obviamente non creo que as intencións desta xente sexa en baixo ningún concepto, pois ser así en plan intentar ritualizar aínda máis a cultura e a lingua gallega, repetir clichés explotados esta cidade, o mítico chauvinismo así gallego, en Galicia non sei que, en gallego se dice non sei cuánto, non sei cuándo, non sei cuándo, non sei cuánto. En plan gracioso, tal, non sei que, carallo, mojadillo. Que, mira, obviamente non creo que teña mala intención, pero depois este xos tampouco se vive. Eu animo a toda esta xente que compón o TikTok gallego a facer TikToks falando en gallego, pois da súa vida cotiá, o sea, da súa vida sin máis, sin falar de cosas del gallego bonitas, de ai como me gustan las vacas e as leiras, ai que bonitas as playas gallegas, non sei que. Abúrese así, espero que vos gustara así o TikTok gallego e así, que vos inspirara a ser moi gallegueiros, moi bonito. Vexo vos así noutro vídeos e tal, si podo facelos e así. Quería traer a moita xente e así, pero é bastante difícil quedar as schedules e así ca peña, pero algo irei sacando e así, vale, portadevos ben, non vos droguedes, comer mucho caldito e abúrese así. Cuidado con la lluvia e que no os coga el frío, ni el coronavirus, que anda por aí moi malo. Venga, chaos. Hashtag pista, en plan, en gallego, dixo pava, en gallego somos moi finos, non decimos en plan para follar, decimos hashtag pista. Quen di hashtag pista? Ai, logo que non dixo de teño leiras. Xa, eu pensei que iba a decir